O conflito aberto entre o goberno local e a Xunta de Persoal do Concello de Pontevedra volveu marcar o pleno municipal. Na sesión do mes de setembro, o Partido Popular presentou unha moción para reclamar que se incremente o número de bombeiros no parque municipal. La necesidad urgente y apremiante de incrementar la plantilla. Bomberos que llegan a hacer jornadas continuas de trabajo de 36 horas sin descanso. 36 horas continuas. Señora Fouces, ¿en qué siglo vivimos? La esclavitud se abolió ya hace mucho tiempo y esto se da aquí, hoy, año 2022, en el Ayuntamiento de Pontevedra. A encargada de dar a réplica a Pardo foi a concelleira de Seguridade Cidadá. Para Eva Villaverde, o pontevedrés é un dos parques mellor dotados de toda Galicia. Non escatimamos en gastos, non escatimamos en investimento á hora de dotar o Parque de Bombeiros de Pontevedra, porque teño que decirlle que é un dos parques mellor dotados deste país. En canto á falta de persoal denunciada polo Partido Popular, Villaverde defendeu que en Pontevedra se acadan os 9 bombeiros por quenda, dato que asegurou supera o rexistrado nos servizos de outros puntos de Galicia. Xa fixemos e tomamos medidas para garantir, agora con 3 quendas de traballo, garantir un mínimo de 9 persoas por quenda. Así está dimensionado este parque, 9 persoas por quenda. Eso é o que garante esta plantilla, descontando vacacións, descontando permisos e descontando horas sindicais e todos os permisos que queiran, e licencias, perdón. No es cierto que ustedes garanticen un mínimo de 9 bomberos por guardias en turnos. No es cierto. Yo la invito a que usted me acompañe a mí, al parque de bomberos y veamos cuántos bomberos hay. Si quiere, vamos ahora y nos acompañan los periodistas. ¡Vamos! ¿Vamos o no vamos al parque de bomberos? Y vemos si usted miente o no. Pepa Pardo tamén cargou contra o feito de que fora Villaverde a que intervira na moción por parte do goberno local en lugar de facelo Carme Fouces, concelleira de Persoal e foco central do descontento da Xunta de Persoal. Agradecerles que acaben de reconocer que la señora Fouces no es la interlocutora válida en materia de personal, porque siendo la responsable de su concejalía que responda la señora Villaverde, pues no tengo nada más que decir al respecto.